Produtos da horta cultivados, como sempre. Todo natural, non terra químico, pesticida tampouco. Non o collo de forma comercial, non collo o produto nunca en verde ni se madura en cámara, madura naturalmente na planta e así chega ao consumidor. Facemos castañas en almíbar, mermelada de castaña, de mora, de cereixa, un pouco de aproveitamento dos recursos naturais da zona. 100% naturais, como estas conservas. Pois mira, temos aquí o paté de pulpo con castañas picante, temos o doce tamén. Isto é pulpo con castañas, o líquido do pulpo. E despois temos tamén algas con bacallau. Pero elaborados cos últimos coñecementos e controles científicos. Son distintos, só os atopan así en estas feiras ou en algunha tienda gourmet ou así. Alimentos que comezan a ter cabida cada vez máis nas nosas vidas polos seus beneficios. Sí, cada vez hai máis xente que estamos concienciados. E porque o sabor non é o mesmo. Tú compras una manzana en un centro comercial, lo rayas y sabes que casi todo es plástico, es cera, solamente para que brillen. Luego lo pruebas y no tiene sabor. Entonces es mucho mejor comprar esto, aunque salga más caro, al final merece la pena, tiene mayor calidad. Ata 10 produtos certificados polo Consello Regulador de Agricultura Ecolóxica de Galicia ocuparán en Viveiro estas casetas na feira Ágora Verde, que estará na cidade do Landro ata o vindeiro sábado nos xardíns Noriega Varela de 11 da mañá a 10 da noite. A CRAEGA organiza esta feira coa que pon en contacto a consumidor e produtor. E é unha maneira de que poidan promocionar os seus produtos, posto que as súas posibilidades de salir ao exterior pois non poden salir. A alcaldesa viveirense e o vicepresidente da Deputación e institucións colaboradoras na iniciativa acompañaron polos postos o presidente do Consello Regulador para coñecer esta oferta ecolóxica. A superficie de Lugo ten alrededor do 40% da produción ecolóxica de Galicia. Medrou moito, a xente que se está incorporando de novo incorpórase no ecolóxico a maior parte dela. Sin lugar a dudas, isto vai marcar a diferencia de cara ao futuro. Os visitantes como os veciños e veciñas de Viveiro disfruten desta feira, que é moi dinámica, que é unha feira que está aberta ininterrumpidamente hasta a noite e con moitos talleres para os máis pequenos. Nos 3 días de feira desenvolveránse diversas degustacións gratuitas dos produtos, como esta que esta mañá correu a cargo do cociñeiro monfortino Martín Mantilla. A cita pasa por Viveiro despois de estar en Monforte e chegará a Lugo, capital, os días 4, 5 e 6 de setembro.